Aquí estamos os galegos, di Paco Lodeiro. Señoras e señores, estades vendo imaxes do Teatro Príncipe Pío de Madrid esta mesma tarde, porque, atención, a Academia de Televisión vai entregar o Atrápame se podes, o Premio Iris, o programón que estamos moi ledos na Televisión de Galicia, premiado cun Iris da Academia de Televisión, nada máis e nada menos, o Atrápame se podes da Televisión de Galicia. É que temos que estar ben orgullosos. Temos o sorriso de orella a orella, porque mellor programa autonómico. Aí nada, temos que medrar unha cuarta. E claro, parte do éxito deste programaza é pois, o carisma do seu presentador, Paco Lodeiro. Moi boa tarde. Pero hai que dicir unha cousa, Diron o premio Iris, e dixen eu, o premio Iris Bautiz, que é a nosa maquilladora. E digo, claro, entendo, ela ten un mérito extraordinario porque eu sallo todo moreno, todo guapo, pero o premio en realidad, aparte da Iris, que non merece, é de todo o equipo, porque como vos ben sabedes, para que unha cousa funcione ben o que hai que ter equipazo, que é o que temos no Atrápame, claro que sí. Paco, vimos-te guapísimo, con traxe, todo preparado. É a ilusión que hai, que como se viven estes intres? Pois nada, moi contento, porque ademais teño que dicir unha cousa. Eu xa levar este programa por Cifras e Letras, xa hai uns anos, non hemos dito tanto porque xa prescribiu o delito, Entón, é unha excusa tamén para verse con outra xente que hai tempo que non ves. Entón, desde que deixei Telemadrid, pois levaba tempo sin ver aquí a xente, entón esta cousa que se di, estás como sempre, tal, que non é verdad, é unha cousa bonita para verse. E ademais, o recoñecemento a un programa dos nosos sempre fai fachendear un pouco e que un suba un chanzo máis arriba na súa facenda. Claro, oye Paco, que llevamos dar a importancia que ten, que é moitísimo, un premio Iris da Academia de Televisión. Non é nada fácil de conseguir. Aí estades en Madrid para recoller esta mesma tarde o premio. Como decías, todo o equipo hoxe do Atrápame se podes, toda a Televisión de Galicia, digo eu, está máis que contento, non? Exacto. Hai que decir que os premios sempre son individuais, pero individuais do colectivo. Efectivamente. Entón, o programa é o Atrápame se podes, pero o equipo é o colectivo. Danlle un título a un nome, porque hai que dar o programa a un programa, pero detrás dun nome hai un gran colectivo, como é no caso da productora de voz audiovisual e de todo o equipo da Televisión de Galicia. Sí, señor. Claro que sí, que é importante ter ese equipo detrás. E precisamente nesa gala tamén está Fernando Ojea, director de contidos da CRTVG. Moi boa tarde, Fernando. Boa tarde, como estades? Como dicimos, hoxe é un día de orgullo, de botar peito, porque a nosa casa, a Televisión de Galicia, pois ten que estar feliz de que este programa reciba pois un premio deste calibre, non? Pois sí, que nos poñamos aquí a fachendear con outros colegas de outras televisións. Acabo de pasar por aquí o Jordi Hurtado, famosísimo, e outros personaxes do mundo da televisión a nivel español. Pois estamos aquí asomando a cabeciña desde Galicia, como sempre, orgullosos do que facemos, do que temos e tamén do respaldo que nos dá o noso público. Oye, Fernando, dicía unha cosa a Paco Lodeiro que me gustaba moito. Os galegos estamos aquí, e que importante, porque obviamente o noso audiovisual, o mestre Mateo sempre presentes, premios Iris, a Circon a nivel europeo, a Televisión de Galicia, os europeos, digo, os galegos sempre estamos nos premios máis importantes, Sí, porque facemos cousas boas, porque temos unha cultura audiovisual potente, pois gracias a un traballo colectivo de toda Galicia, a través da Televisión de Galicia, pois chegamos ás veces como di Paco, pois con un chanzo moi alto, moi arriba, neste caso para un programa pois que vai polo seu cuarto ano, todas as noites aí entretendo o público, facéndolle competencia a grandes comunicadores que sabes que están ahora en boga, pois está aí o noso programa, pois seguindo moi apoiado pola audiencia. Van 800 programas, eu calculei 60.000 preguntas. Mi madriña. Empezamos. Mi madriña, canto chanzo, Fernando. Ben merece un premio desta envergadura, non? Creo que sí. Han reunidos todo o sector, todas as grandes cadeas, pois aquí a celebrar esta noite de premios e para Atrápame se podes chanzo arriba. Claro que sí. Non en van, temos que lembrar que Atrápame se podes deu o dos premios máis grandes que deu xa máis na historia da Televisión de Galicia, superando os 100.000 euros, creo que foi aí por setembro de 2023. Así que, sobre todo por entreternos a todos así de ben,
pois premio máis que merecido. Fernando Gea, director de contidos da CRTVG. Moitísimas grazas, Paco. Un bicazo enorme tamén. Bicazos enormes. E así, chanzo arriba, contidos de calidade aquí na televisión de Galicia. Oye, que un orgullo, claro que sí. Moitísimas grazas. Voy a acabar máis pronto, amigas, porque como non juno, voy aquí a notas propias. Eu creo que xa Paco está recollendo o premio. Metidos na gala xa está recollendo o premio. E totalmente impregnados. Un bicazo para todos. O Atrápame se podes, premiado co Iris da Academia de Televisión. Palabras maiores, máis que merecido, Paco. Claro que sí. Pero ollo que tamén temos que dar os nosos parabéns ao equipazo de Historia de Crímenes, porque están nominados tamén a este premio Iris como mellor programa documental. Ollo, porque hai un traballo atrás que eu cruzo os dedos para que lle den ese premio. Están nominados, pero ben, o merecen. Un bicazo enorme ese